Min, o director de Xencia de Turismo de Galicia, Merelles, José Merelles, por qué? Porque, bueno, estamos en véspera de Semana Santa, son días para todos, para todos, difíciles, pero, bueno, tiñamos que facer este evento e toda a súa senda, porque agora, ademais, ten que atravesar Galicia para chegar a Carballo, que fixo unha parada aquí, ben vencido ten que tamén está da súa terra, por tanto, sí, que tamén van a hacer, non? Bueno, despois de agradecementos a todos vos, como dixen, presentamos hoxe aquí, por eso nos xuntamos unha actuación, o resultado dunha actuación executada dentro do marco do convenio, dos moitos convenios que temos entre a Xunta de Galicia, a través da Axencia de Turismo de Galicia e a Deputación de Ourense, a través do INORDE, o Instituto de Desenvolvemento Económico que teño a honra de presidir, para a aprobación da Comisión de Seguimento cos concellos, cujos representantes están hoxe aquí, así todos poden decir todos. Por lo tanto, entendemos que se o ano pasado resultaba procedente invertir parte dos recursos do seu destino nun proceso de formación e posta en valor de experiencias únicas, experiencias turísticas, pois estamos aquí, porque as persoas hoxe vamos a experimentar o mellor dos propios valdeorreses diante deles como anfitrións. O pasado ano, como saben, realizouse unha convocatoria a que máis se escribiron emprendedores e hoxe presentan o seu resultado. Que mellor, entonces, un evento deste tipo é voluntario para que presenten, ademais, xente nova, ademais, xente que toda a que se presentou foi acollida, incluso me parece que ampliamos algo para que poderan acollerse todos, porque era máis a demanda a oferta, e ao final, pois, abrimos, son todos os que pediron, están aquí para ver o seu resultado. O proxecto, como saben vostedes, permitiu o asesoramento técnico e acompañante a esas 14 personas emprendedoras da comarca, co objetivo de diseñar e de comercializar experiencias turísticas ecosostibles que promoven o modelo de desenvolvemento local ligado a unha entidade que é a entidade do territorio. Por lo tanto, as persoas son autónomos, pequenas empresas, os representantes municipais que participan en estas xornadas. As vontades débiles se traducen en discursos en palabras, as vontades fortes en actos, e, por lo tanto, os protagonistas son outros. Teñen aquí diversos libros. Este concretamente o presentamos en Fitur, tuvo bastante acollida, non sei se queda máis, Emma. Sí, bueno, fixos unha distribución a todos os concellos das guías. Pero xa me di Mari Carmen, tamén non chegan e non sei. Este ano, de feito, este ano está previsto a traducción a galego e a edición en galego, porque o ano pasado fixemos exclusivamente en castelán para priorizar o mercado externo, e este ano se vai a facer en galego, se fará unha nova distribución para o mercado interno. Esperemos que en próximas convocatorias se falen en inglés para internacionalizarnos tamén. Bueno, pois se aí teñen as peticións que realmente son recollidas. Por lo tanto, antes de pasar a palabra a máis actores, Margarita, eu te dou as gracias, pero se te queres dirixir que estás na túa casa, pois non dirixes as palabras. Nada, simplemente agradecervos a vostedes habernos deixado a min e os meus compañeiros poder facilitar este tipo de experiencias e oxalá nos cheguen a funcionar como estamos dispostos que nos funcione poder promover Valdeorras, verdad, compañeiros? Pois nada, moitísimas gracias.